Podemos. Bueno, pues moitas. Antes de nada, bos días e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta convocatoria coa que imos dar por rematada unha nova e intensa semana de traballo parlamentario á espera da nova sesión de puro trámite, debo decir, da Comisión de Investigación sobre os contratos públicos realizados pola Administración galega que terá lugar esta tarde, en a que debatiremos os novos escritos presentados polo BNG, que son un intento máis no seu objetivo de dilatar o máximo posible o circo no que pretende convencer esta comisión e poñer todas as trabas posibles para o seu normal desenvolvemento. E falaba dunha semana intensa de traballo que estivo protagonizada pola aprobación dos orzamentos da Xunta para o vindeiro ano 2025. Galicia volta a ser unha das primeiras comunidades autónomas de España en ter aprobadas as súas contas para o vindeiro ano, para deste xeito dispoñer dun orzamento co que avanzar coas súas políticas económicas e sociais en beneficio de todos os galegos. Un ano máis e xa van 16 consecutivos. Os galegos ven como o seu goberno aproba en tempo e forma os orzamentos para o seguinte ano, neste caso, co atractivo engadido de que son os máis altos da historia de Galicia. 13.954 millóns de euros, o que supón unha subida de 354 millóns de euros respecto ao anterior exercicio e, o que tamén é importante, sen recorrer de novo ao endebendamento. Non me vou a estender en debullar uns orzamentos con argumentos que xa vos supoño estaredes un pouco cansos de escoitar, pero si me permitiredes que destaque 4 cuestións que considero fundamentais. Primeiro, que fronte a demagoxa da oposición, 3 de cada 4 euros destes orzamentos adicarasen a gasto social, é dicir, a sanidade, educación, política social e emprego, superando por primeira vez a barreira dos 10.000 millóns de euros para este fin. A dotación de vivenda pública é outro dos obxectivos fundamentais destes orzamentos, triplicando os cartos destinados á construción de vivenda pública. Reforzamos tamén o noso apoio aos concellos achegándolles máis de 640 millóns de euros que terán a súa disposición no vindeiro ano e, por último, pensando en todos os galegos, impulsamos novas rebaixas fiscais ao reducir o imposto de sucesións para parentes colaterais e facilitando novas bonificacións destinadas a dinamizar o mercado da vivenda. Non vos vou cansar máis cos orzamentos da Xunta para 2025, pero sí quero facervos chegar que, coa chegada do novo período de sesións do Grupo Popular, imos pasar páxina e centrarnos en novos obxectivos. Coa entrada do novo ano, deixaremos atrás unha comisión de investigación sobre a contratación pública da Administración galega, da que tanto se falou e que tantas expectativas crearon dende o BNG antes do inicio dos seus traballos, sobre todo porque os grandes promotores, o Bloque Nacionalista Galego, pretendía coa difamación botar abaixo a boa imaxe de xestión e transparencia dos gobernos do Partido Popular de Galicia, pero que viron como día a día se lles viñan abaixo todas as súas esperanzas, chegando incluso a ter que recoñecer que eles mesmos protagonizaron algún destes chanchullos, como tanto lle gusta chamar aos nacionalistas, ali donde gobernan, beneficiando a empresas e amigos con contratos menores a imaxe e semellanza do que tanto criticaban, acusando falsamente ao goberno do Partido Popular. Porén, hai que subliñar que este tipo de contratos son, como ben dixeron os propios representantes nacionalistas que compareceron na comisión, totalmente legais e útiles para unha administración pública, polo que o seu uso é perfectamente lexítimo por parte de todas as administracións, e non só como quere facer ver o BNG cando se utilizan os gobernos nacionalistas ou socialistas. O que deixaron claro tanto os comparecentes que pasaron pola Comisión de Investigación como a extensa documentación que se puxo a disposición de todos os diputados é que resulta totalmente falso que exista un sobrecusto na construción do Hospital Público Álvaro Cunqueiro. Algo que para nada aparece reflectido no informe do Consello de Contas, onde as únicas referencias que aparecen en relación ao termo sobrecusto son para evidenciar que non existiu. O que sí quedou claro é que o Consello de Contas fai no seu informe unha comparación teórica
sobre dúas alternativas para a construción deste hospital público. Unha, a través do financiamento exclusivamente pública, que naquel momento era totalmente imposible pola situación de crise económica que se vivía, pero que, como é máis normal e tiñamos asumido todos, saería máis barata, se non fosen esas as circunstancias. Pero non son tampouco os 470 millóns que cacarexan desde os grupos da oposición, senón pouco máis de 130 millóns de euros, como apuntou o propio conselleiro maior na súa comparecencia nesta Cámara. A outra alternativa era a través da colaboración público-privada, unha fórmula que quedou constatado na Comisión a través dos informes elaborados por dúas importantes auditorías, xa fora barallada polo goberno bipartito de socialistas e nacionalistas, porque era a única viable naquel momento de fonda crise económica, e que permitiu contar cun hospital exemplar a nivel nacional e europeo nun tempo récord de 5 anos para atender as necesidades sanitarias dos veciños de Vigo e da toda a súa contorna. Tampouco existe tacha algunha de legalidade nos procesos de contratación menor da Xunta ao constatar que todos cumpren a normativa vixente, ademais de estar sometidos aos exhaustivos controls internos tanto por parte da asesoría xurídica como da intervención xeral da propia Xunta, tamén aos externos por parte do Consello de Contas. O mesmo que se pode decir e afirmar dos contratos de emerxencia asinados durante a pandemia da COVID-19, auditados tamén polo Consello de Contas, que fixo distintas recomendacións de mellora da xestión, pero en ningún caso supoñían reparos de legalidade o mismo. E fiscalizados tamén polo Goberno do Estado, e ademais quedou constatado na Comisión de Investigación que as contratacións de emerxencia foron marxinais e plenamente xustificadas para facer fronte á crise sociosanitaria. En definitiva, e xa para rematar e quedar a vosa disposición para atender calquera outra cuestión que consideredes oportuna ou pertinente, a Comisión de Investigación sobre a contratación da Administración galega está chegando ao seu fin, cumprindo os obxectivos que dende o Grupo Popular nos marcamos dende o primeiro momento. Demostrar con extensa documentación e en palabras dos comparecentes o bo facer dos gobernos do Partido Popular de Galicia ao longo de todos estes anos e botar abaixo todas e cada unha das falacias coa que principalmente o Bloque Nacionalista Galego, pero tamén co apoio incondicional do Partido Socialista de Galicia, quixeron desprestixiar o traballo e o compromiso do goberno do Partido Popular de Galicia para levantar en Vigo un dos mellores hospitais públicos de España e, debo dicir, tamén de Europa. Nun momento de grave crise económica na que as administracións públicas tiveron que recorrer ao financiamento público-privado para levar adiante proxectos estratégicos como o de este novo hospital, sen esquecer a sombra de dúbida que quixeron trasladar aos galegos respecto das contratacións levadas a cabo nestes últimos anos, pretendendo traer a Galicia o barullo dos escándalos de corrupción que están a asolar a Pedro Sánchez, o seu goberno e o Partido Socialista co único obxectivo de lavarlle a cara ao actual goberno de España, ao que lamentablemente tan unidos se sinten os nacionalistas galegos. Dende o Grupo Popular imos seguir traballando para que esta comisión de investigación remate como se merece, cun ditame de conclusións completo e exhaustivo para que quede constancia de que o que comenzou sendo unha comisión da difamación acabou sendo unha comisión de respaldo absoluto á boa xestión e o bo facer dos gobernos de Alberto Núñez Feijóo e de Alfonso Rueda. E pola miña parte, nada máis, poñerme a vosa disposición e se tedes algunha cuestión que queirades formular, pois non tedes máis que dicilo. Sobre isto, os grupos da oposición o que din é como o PP decidiu a lista de comparecentes que ao final se vai a chegar ao absurdo de que o Grupo Popular di que o PP e a Xunta que fixo todo ben. Bueno, que o que eles llaman absurdo é unha constatación dos testimonios que se produciron nesa comisión. Eu o que lle pediría aos grupos da oposición é que deixasen de engadir máis mentiras sobre as mentiras iniciais. Se aprobou un plan de traballo sen máis consenso foi porque se negaron desde o principio. O PSDG negándose totalmente a negociar calquera cuestión que non fose a aceptación íntegra do seu plan de traballo. Un disparate que non ocorriu nunca neste Parlamento de Galicia. E o BNG, pois agora insistindo en que se produzan unha serie de comparecencias que lle foron ofrecidas no seu momento que
pero que non sabemos moi ben por que motivo, negouse a aceptar. Igual que se negou a aceptar a incorporación da documentación que solicitaba inicialmente, a pesar de que este grupo lle permitía votar íntegramente o seu plan de traballo, simplemente transaccionar un plan alternativo para que poidera sacarse, ainda que fora solo cos votos do Partido Popular. Negáronse, e os mesmos que se negaron a ese acordo, hoxe veñen aquí por segunda vez a reiterar que tomemos as decisións que eles mesmos bloquearon. Hai cousas que son difíciles de entender, pero sí sirven para explicar o nivel de desesperación de dous grupos que miraron que os obxectivos que tiñan nesta comisión non se cumpliron. Entre outras cousas, porque volvo a repetir, a verdade non se pode tapar por moita manipulación que se pretenda. E os informes que deron lugar a esta comisión, que foron emitidos polo Consello de Contas, foron clarificados polos máximos responsables dese Consello de Contas e desmentiron por completo as difamacións que levan meses, en algúns casos anos, repetindo nacionalistas e socialistas. Perdón? Na súa totalidade non, porque ainda ten que pasar polo Pleno e non temos sesión plenaria prevista para antes de xaneiro, pero, bueno, a partir de xaneiro sí podería estar definitivamente aprobado. En comisión pode estar aprobado, claro, se se cumplen os plazos, claro que sí. Eu quería preguntarlle tamén, estamos no último pleno que tivemos esta semana, que nos fixera un balance parlamentario do que exista no que vai de legislatura este período de sesións. Bueno, eu espero na semana que ven facer un balance máis pormenorizado, pero así a bote pronto, creo que podemos estar moi satisfeitos do traballo que realizamos ao longo deste semestre, deste período de sesións. Creo que sacamos adiante algúns textos legislativos de gran importancia. Eu teño que destacar o dos orzamentos en primeiro lugar, porque permiten estender a normalidade institucional en Galicia un ano máis, e isto creo que no contexto no que está vivindo a política española me parece dunha enorme importancia. Pero tamén aprobamos normativa tan importante como a Lei de Beneficios Sociais derivados da explotación dos recursos naturais de Galicia, que me parece que vai fixar un antes e un despois no que se refira ao aproveitamento dos nosos recursos naturais en que revirtan tamén en beneficios sociais para o conxunto da poboación, sobre todo e especialmente en aqueles lugares onde se producen instalacións de aproveitamento deste tipo. E todo isto creo que nos dá para estar satisfeitos. Aínda máis, nesta última semana, non sei se como agasallo de Nadal, pero nos chega a constatación de que aquela lei que aprobamos no seu momento para que Galicia puidera xestionar o seu litoral, pois xa parece ser asumida tamén polo Goberno central e, polo tanto, xa se deu un primeiro acordo que ratifica o que defendimos no seu momento neste Parlamento de Galicia. A ver se agora chegan tamén os medios materiais que tanto desexamos e podemos definitivamente dar por fanxada esta cuestión. E, polo tanto, creo que foi un semestre moi productivo. E, por suposto, e non vou aludir isto, tamén me parece que foi un fito importante a Comisión de Investigación. E creo que, fronte ás mentiras que se levan repetindo, en algún caso, volvo a repetir, décadas, nos aportamos documentación. E hai datos numéricos, hai datos contables, hai datos reais, hai informes que foron explicados polos organismos que os emitiron que ratifican que en Galicia as cousas fanse ben, polo menos dende o Goberno, e nos gustaría ter unha oposición que intentase facer exactamente o mismo, e, polo tanto, que se exercese unha crítica constructiva e non ese afán destructivo que parece últimamente guiar os seus movementos políticos e que creo que aportan moi pouco a Galicia. Creo que os galegos teñen o Goberno, un Goberno que está á altura do que demandan, e agora aspiramos que a oposición poida tomar exemplo e facer exactamente o mismo, traballar polo beneficio público do conxunto dos galegos. Volvendo a este tema da comisión, pola tarde hai unha reunión, non sei se hai algunha posibilidade de que se poda ampliar o plan de traballo, chegar a algún acordo de grupos para modificar a previsar os compareceres.
Pero, mire, eu creo que ese acordo tiña todo o sentido do mundo cando o propuxemos. Eu di un enlistado das persoas, ademais, que ofrecemos que compareceran nesta comisión. O que non ten moito sentido é que, despois de habilitar unha comisión que se fundamentaba de maneira esencial, e o recordarán todos vostedes, nos consellos emitidos, nos informes emitidos polo Consello de Contas, despois de que viñera aquí o Consello de Contas e lle dixera a oposición, cara a cara, en vivo, en directo, están aí as grabacións, as pode comprobar todo o mundo, que non tiñan razón, que non existe sobrecuste, que non existen tachas de legalidade a construción do Álvaro Cunqueiro, que non existen tachas de legalidade na contratación menor da Xunta e que non existen tachas de legalidade na contratación de emerxencia da Xunta, pois parece que agora non lles gustan as conclusións da comisión que eles mesmos impulsaron. E veñen cun intento desesperado despois de semanas de traballo dicindo que hai que chamar de novo a máis xente a ver se ven alguén que lles dé a razón. Home, vostedes comprenderán que isto non é unha maneira seria de traballar no ámbito parlamentario e, polo tanto, sinceramente, cando se está elaborando o borrador de conclusións e depois de testimonios tan demoledores e tan clarificadores, ten moi pouco sentido intentar alongar a agonía de esta comisión e, de paso, tamén a agonía dos argumentos que levan esgrimindo falsamente socialistas e nacionalistas durante moitísimo tempo. Xa vai sendo hora de asumir a realidade. Algúna outra cuestión? Pois, se non hai nada máis, o último que me queda é desexarvos que teñades un bo Nadal, que disfrutedes duns días, espero,